Que tal? Bos días. O Parlamento de Galicia paga con mordaza a campaña de imaxe de Feijóo en Madrid, agora que ven o casting en Génova. Esa é a única conclusión que podemos sacar da Xunta de Voceros de hoxe. No Parlamento non se pode falar mal do PP. Non se pode falar mal do PP, baixo ningún concepto. Nos pedíamos o informe que outro día lle serviu a Santalices para facer chamadas á orden, para cortar a liberdade de expresión dos diputados e diputadas, e non tuvemos sorte. No Parlamento de Galicia non se poden proclamar as verdades, hai unha verdade social declarada xudicialmente, e é que o Partido Popular foi condenado por corrupción e que, polo tanto, estamos ante un partido corrupto en termos sociais, en termos da rúa, e o sabemos da sentencia da Gürtel de fai 15 días, e volvemos a saber esta semana da sentencia de Valencia, e vamos a seguir sabendo con certeza xudiciais o que xa neste momento eran informacións ben documentadas. E iso podese dicir en todas partes, porque é curioso, podese dicir no Parlamento Español, pero non se pode dicir no Parlamento Galego. A pesar de que no Parlamento Español tamén existe unha presidenta do Parlamento que é do Partido Popular, compañera do Partido Popular de Galicia, do señor Santalices, pero aquí non. Aquí as maiorías absolutas do Partido Popular utilízanse para amordazar. A mordaza é a forma na que se paga a campaña de imaxe de Feijóo en Madrid no Parlamento Galego nestes momentos. Desde Marea pedimos, igual que o resto de grupos parlamentarios da oposición, que se nos entregase o informe do 4 de xuño. Ese informe que utilizou Santalices para quitar a palabra, para facer chamadas á orden, e non o recibimos. Como xa estarán ao tanto, recibimos unha nota aclaratoria dese informe. E dicimos nós, se o informe non ten nada que ocultar, por que non se presente ese informe? Eu estou seguro de que non hai nada que ocultar na resposta aos servicios parlamentarios, pero sería seguramente máis cuestionable a pregunta que fai Santalices aos servicios xurídicos. Porque seguramente deixaría ás claras cal é a súa intención partidaria e partidista e de parte á hora de regular os debates na Cámara Galega. Nós non estamos conformes con isto, polo tanto, imos seguir reclamando ese informe hasta que apareza. E, en segundo lugar, informolles tamén de que Marea presentou a última hora da tarde de onte un escrito de queixa sobre a forma en como Miguel Santalices dirixe os plenos na Cámara. Por qué? Pois por unha razón evidente, porque no Parlamento de Galicia non se pode falar mal de ninguén do Partido Popular. Singularmente non se pode falar mal dos amigos de Santalices. Non podemos falar mal de Baltar, porque entón Santalices colle a palabra abusando da súa condición de presidente da Cámara para defender o seu amigo de Ourense. E a nós eso parecenos inaudito, parecenos un abuso absolutamente intolerable das prerrogativas que lle confiren ao diputado Santalices como presidente do Parlamento, que utilicen debidamente, e nós na queixa que presentamos demostramos como o presidente non pode comportarse como un diputado que toma a palabra para falar do que lle veña en gana. En primeiro lugar, porque para falar como diputado e intervir nun debate político hai que estar no hemiciclo, sentado na bancada do hemiciclo, non arriba na mesa do Parlamento. En segundo lugar, porque hai que pedir a palabra aos que nese momento estean exercendo a presidencia e ten que ser concedida. E en terceiro lugar, porque ten que ser para falar de cousas que teñan que ver co que está sendo o debate parlamentario nese momento. E en cuarto lugar, por se fose pouco, porque nas sesións de control ao goberno a dialéctica se establece entre o presidente da Xunta e os voceros dos grupos da oposición. Ningún outro parlamentario pode intervir. Ben, se collen a grabación do último pleno do Parlamento do mércoles pasado, poderán ver a intervención desafogada do señor Santalices defendendo a Baltar. Si, nos dixémolo unha e mil veces. Nos daba igual que estuvese ou non estuvese condenado por acoso sexual. Todos e todas escoitamos as grabacións e para nós ese comportamento é indecente, aínda que non sexa delito. Un ofrecemento dun posto de traballo na Deputación a cambio de favores sexuais que fixo o actual presidente da Deputación Provincial a unha muller, para nós é indecente políticamente, e o diremos todas as veces que teñamos que dicilo. Aquí, porque na Cámara do Parlamento parece que non temos dereito a facelo. Pois o faremos tamén, porque eso forma parte da crítica política, e forma parte dunha forma de estar en política, a forma ética de estar en política e a forma indecente de estar na política. Aínda non se enteraron
de por que triunfou a moción de censura fai 10 días. Porque estamos fartas dos comportamentos faltos de ética do Partido Popular, ademais de todo o demais, por suposto, pero tamén disto. Ben, por higiene e por resignación democrática, nos seguiremos insistindo tamén en sede parlamentaria sobre estas cuestións. Paso a relatarlles agora cal foron os temas que levaremos ao pleno do Parlamento da semana que ven. En primeiro lugar, en materia de igualdade, levamos unha proposición de lei para a modificación da Lei 2/2015 de Emprego Público de Galicia para a equiparación de permisos de paternidade e de maternidade. Creemos que a corresponsabilidade entre mulleres e homes á hora da crianza dos fillos debe producirse desde o primeiro momento e, polo tanto, é necesario que os tempos tamén de permiso de paternidade e maternidade estean equiparados desde o primeiro momento e que teñan amplitude suficiente como para poder dispoñer a nova vida. En segundo lugar, en relación coa mina de Touro, houve esta fin de semana unha movilización histórica onde estaban ali pois claro, toda a xente que bebe auga do río Ulla, toda a xente que vive e vive máis ben da riqueza da ría de Arousa. Estaba toda Galicia volcada no seu compromiso ambiental para evitar que nos envelenen directamente. E entón esa pregunta que lle faremos ao presidente, si como legado sucesorio o que nos deixa en herdanza nese testamento negro dos seus 8 anos de goberno, si o seu testamento solamente é esa herdanza envelenada das augas, se non ten nada mellor que deixar esas galegas e os galegos. Paro, corrupción e aguas envelenadas. Bueno, pois un legado perfecto. Preferimos que non nos legue nada, sinceramente. Preferimos a desherdanza de Feijóo que non herdar este tipo de cuestións. En segundo lugar, intentamos tamén relacionados ca explicación ambiental de por que se sigue adiante cos trámites de autorización da mina de Touro a petición da comparecencia de Beatriz Mato, que pedimos conxuntamente cas demais forzas parlamentarias. Lamentablemente, a maioría popular bloqueou a comparecencia da conselleira candidata a estar na oposición no Concello da Coruña. Quen non dá a cara cando está no goberno tampouco vai dar a cara cando estea nun concello. Por lo tanto, a cidadanía da Coruña sabe o sitio que lle ten reservado a Bea Mato. Continuando ca mina de Touro, pero recuperando a clave anterior, a censura e a mordaza, levamos como pregunta urxente a censura informativa da CRTVG en relación á información da manifestación da mina de Touro. Parécenos absolutamente impropia dun Estado democrático que a cobertura informativa que se deu o domingo a unha manifestación que reivindicaba o dereito á vida e o dereito ao medio ambiente, o dereito a non vivir contaminadas e contaminados, se saldase da forma que se saldou tanto na televisión como na Radio Galega. En terceiro lugar, tamén en materia de loita contra a corrupción e transparencia, porque que nos dá moito que facer o Partido Popular, de verdade, levamos a creación dun observatorio autonómico para a defensa da transparencia no acceso e na xestión das institucións investigadoras e universitarias. En cuarto lugar, na loita contra os lumes e medio rural. Levamos unha iniciativa legislativa popular que Marea asumiu como propia para a creación dun parque de bombeiros de xestión directa no Baixo Miño. Nós creemos que é necesario que as institucións de parques comarcais teñan forma de xestión directa. Creemos, ademais, que toda a zona do Baixo Miño ten unha entidade poboacional e territorial suficiente para xustificar a creación dun parque comarcal, que debe ser de xestión pública, evidentemente, que é o noso modelo. E, desde logo, tanto as necesidades poboacionais como a forma na que se desenvolveron os lumes de outubro demostran esta necesidade. En segundo lugar, unha cuestión que está a medio camiño entre o medio rural e a loita contra os lumes. Levamos ao Parlamento como pregunta a decisión de suprimir da PAC, dos pagos da PAC, os pastos arbustivos e os pastos sobre arboredo. Por que é importante isto na loita contra os lumes? Pois porque evidentemente é imposible desbrozar todo o monte. O monte non é o xardín, o monte non é o xardín de Montepío. E entón a única maneira de manter o mato baixo é con desbrozadoras con dentes, é dicir, de ter a posibilidade de pastar e de promover os pastos arbustivos e neste caso tamén baixo arboredo para manter o mato baixo control, non a mato, sino o mato baixo control. Ben, pois queremos interrogar sobre esa cuestión na modificación da PAC prevista para o noso país.
E, en terceiro lugar, queremos saber tamén por que razón non se aproban as directrices da paisaxe, a pesar de estaren xa comprometidas e vencer xa en longo tempo o prazo para a súa aprobación. Nós temémonos unha cousa, e é que non se aproban as directrices da paisaxe porque se quere modificar a Lei de Ordenación do Territorio para que estas despois non teñan efecto vinculante. E, polo tanto, unha vez máis, para aproveitar para facer falcatruadas urbanísticas e territoriais, que é o único que sabe facer o decrépito goberno en funcións de Núñez Feijóo. Finalmente, tamén en materia de transparencia, tamén en materia de rexeneración democrática, presentamos unha moción onde pedimos a entrega da documentación da carta de encargo de KPMG, dos informes técnicos de Facenda, que xustificaron teóricamente a fusión das Caixas de Galicia. Como saben, collemos a Núñez Feijóo en moitas mentiras, pero tamén o collemos na mentira das fusións das Caixas. Xa saben que decían que a fusión das caixas estaba motivadas, entre outro, na propia auditoría que se encargara a KPMG. Despois soubemos que non era unha auditoría, o que non chegamos a saber nunca que foi o que lle pediron, non? Porque ese documento desapareceu misteriosamente de todos os expedientes, a pesar de que o presidente da Xunta dixo en sesión parlamentaria que sí que estaban. Entonces, si están, vámonos pedir de novo para ver se aparecen, a ver se os encontran eles. Tampouco están os informes dos técnicos de Facenda que supostamente tamén recomendaban a fusión. Ao final a conclusión é clara, e que a decisión de Núñez Feijóo foi absolutamente arbitraria, precondicionada políticamente, non baseada en ningún tipo de informe técnico, e que deu lugar, como saben, a pérdida de todo o noso capital financiero, de todo o noso tecido financiero a favor dunha multinacional venezolana. Ben, estas son os nosos argumentos fundamentais para o pleno da semana que ven. Antes de darlles quenda para as preguntas, permítame simplemente unha punta maiores. Queremos aplaudir desde Marea a acollida que se fixo das persoas refuxiadas que vivan a bordo do barco Aquarius. Pensamos que a vida debe estar por riba de todo. Estamos fartos dun Partido Popular que miraba para outro lado e agora ten a indecencia moral de criticar unhas accións do goberno que van dirixidas directamente a rescatar a xente que está en peligro de morte. Levan mortos decenas de miles de persoas no Mediterráneo pola indolencia de gobernos como o anterior goberno do Partido Popular. E nos parece indecente que ainda agora critiquen que se acollan as persoas refuxiadas no noso país. Miren, os concellos do cambio en Galicia, o Concello da Coruña, o Concello de Santiago, decenas de concellos en toda Galicia se prestaban a acoller os refuxiados, dos que na anterior campaña, con incumplimento flagrante do acordo da Unión Europea, solamente se acolleu en Galicia 11% das persoas que naquel momento estaban chamadas a ser acollidas no noso país. Os nosos concellos, e estamos seguros de que a maioría parte dos concellos do noso país, collerían cos brazos abertos a unha xente que ven fuxindo da guerra e da morte. Nós acabamos de vivir unha experiencia de devastación, de morte en Tui, e nos imaginamos como ten que ser a guerra en Siria, cando todo é como o lugar de Paramos. Por lo tanto, aplaudimos esa decisión do goberno e, desde logo, reclamamos unha política decidida, favorable á vida, a acollida ás persoas refuxiadas, e rexeitamos a indecencia moral dun Partido Popular que non ten en conta que estamos falando de vidas humanas. Ahora que tamén recordamos perfectamente como se comportaron eles e como se comportou daquela Arsenio Fernández de Mesa con aquel mal chamado incidente do Tarajal nas costas de Ceuta e Melilla, cando varias persoas inmigrantes trataban de chegar a nado e foron disparadas desde a costa pola xente somando do propio Fernández de Mesa, causando a morte de varias persoas. Se isto é a política que algúns practican, están moi ben na oposición. Se queren formar alguna pregunta. Cando o presidente fai unha chamada a orden, aos demais, que fai anotar nunha libreta, non? E, por lo tanto, os demais non temos opción de asumir ou non asumir. Desde logo, non van a cercenar a nosa liberdade de expresión. O Parlamento de Galicia non vai ser, por un día máis, ese escaparate de Feijóo para a carreira sucesoria, nin para ese casting que hai en Xénova. Non, nós non imos colaborar con iso. Nós non imos colaborar con que no lugar natural
deste goberno en funcións que desde hai 2 anos o goberno Núñez Feijóo non imos colaborar activamente para que seña unha base de aceite a costa de ocultar as verdades. Neste Parlamento non se van a ocultar as verdades por máis tempo. Nos dá igual o que diga o presidente do Parlamento. Se nos quere votar, que nos vote. Se nos vota por decir a verdade, pois estamos ben na rúa. Creo que Galicia gaña porque nos liberamos dun período negro na nosa historia, un período onde se produciu o incremento neto da cifra de parados, onde se produciu unha disminución importante da poboación, onde se produciu un aumento absolutamente inxente da poboación emigrada, onde se produciu unha reducción notable dos servicios públicos, onde se produciron uns recortes brutais que acabaron con xente morta por non recibiren medicamentos cando tiñan dereito a eles. Esa é a herdanza de Feijóo, Entonces, como non vamos a celebrar que Feijóo se vaya? Claro que celebraremos que Feijóo se vaya, e queremos, e xa dixemos en varias ocasións nos últimos días, que o peche de ciclo político debería de ser completo mediante a convocatoria das novas eleccións. En primeiro lugar, porque xa levamos 2 anos sin goberno. O goberno de Núñez Feijóo antes de 2 anos foi un goberno en funcións, onde non se tomaron decisións que fosen positivas para o país. Todas as decisións que se tomaron foron en clave de promover a súa propia carreira persoal. Esa carreira persoal de Feijóo fixose a costa dos galegos e das galegas. Renunciamos a investimentos, renunciamos a dereitos simplemente para promover a carreira personal de Núñez Feijóo, e creemos que xa é como precio demasiado alto que levamos pagado. Moi ben, pois moitas gracias pola súa atención.